non é unha cuestión de porcentaxes, señor Feijóo, entérese ben, é unha cuestión de escoller entre a saúde dos galegos e das galegas ou sacrosanto déficit cero. Cantos mortos necesita o señor Feijóo para comprobar que tuveron que ver as súas políticas de austeridade con esta realidade? Entendemos que a morte das persoas enfermas de hepatitis C por non recibir a medicación é consecuencia dese cumplimento do déficit do que o presidente fai gala. O señor Feijóo pretende escudarse no conselleiro para eludir as súas responsabilidades, pero dende o noso punto de vista estamos ante unha cuestión que excede claramente do ámbito da Consellería de Sanidade. Lle pregunto ao presidente por que non comparece, como todos saben, as preguntas foron registradas onte, e, polo tanto, é un argumento de que ese de que se pregunta por que non comparece é absurdo, porque onte non sabían quen iba a comparecer.